Bo día. Ostras. Que alto están. Bo día, gracias. Nada, vamos a dar comenzo a este pleno extraordinario que ten como obxecto a aprobación das actas das sesións anteriores, e deste xeito pechamos o mandato 2019-2023, convocando lóxicamente este vindeiro sábado 17 o pleno de investidura, o pleno de inicio do novo mandato. Así que hoxe toca a aprobación das actas que quedan pendentes, e estas son acta do 24 do 4 do 23, un pleno ordinario, acta do 3 do 5 do 23, pleno extraordinario, e acta do 25 do 5 do 23, tamén pleno extraordinario. Non sei se teñen algún comentario que facer respecto a estas actas. Se non votámolas, votos a favor, quedan aprobadas por unanimidade. Non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.